veciños, visitantes e amantes do viño, moi boas tardes a todos e a todas. Saúdo a miña familia e os meus compañeros presidentes e representantes das outras de hoxe, e agradezo enormemente a todos os asistentes o seu acompañamento nesta calurosa tarde. Sede todos benvidos á 17ª edición da Feira do Viño de Monterrei. Moitas grazas pola vosa presencia e por permitirnos nestes 3 días de feira a oportunidade de mostrarvos a excelencia dos viños das adegas da DO Monterrei que participan nesta edición. Falando de adegas, debemos comezar, como sempre, por agradecer o traballo tanto dos viticultores como das adegas, por mellorarse cada ano e alcanzar excelencia nos viños de Monterrei, como así se constatou este ano na Cata da Añada 2023, na que participaron, entre outros, os meus compañeiros do panel de cata do Consello Regulador e que resultou cunha cualificación de excelente. Os éxitos non caen sós do ceo, pero si as quingas de sur das vosas frentes o esforzo. Os éxitos chegan cando se traballa reo e se dá o mellor de cada un. Por iso, o noso reconhecemento. O noso e cada vez máis o do público que pide o viño de Monterrei, que é sinónimo de calidade e excelencia. Grazas ao viño, fruto das cepas e fruto tamén da vosa entrega, sacrificio, tesón e, por suposto, ilusión, xuntámonos hoxe aquí, todos para disfrutar de 3 días de reencontros coa familia e cos amigos que están fora e que aproveitan a Feira do Viño de Monterrei para compartir conversas, risas, momentos de delicia.